O conselleiro de Sanidade Jesús Vázquez Almuíña destacou que preto de 20.000 profesionais presentaron xa a solicitude para o recoñecemento de grau de carreira profesional dos Sergas. O conselleiro indicou que a medida implicará un incremento retributivo medio dun 6% e suporá un custo de alrededor de 40 millóns de euros. O conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez Almuíña, destacou que a convocatoria para solicitar o grau de carreira conforme ao réxime transitorio excepcional de encadramento rexistrou ata o momento 19.794 solicitudes de recoñecemento de grau no encadre. Almuíña fixo estas declaracións hoxe, no transcurso da súa comparecencia no Parlamento, onde informou sobre o acordo acadado en xullo pasado entre os Sergas e as organizacións sindicais sobre a carreira profesional. O prazo para presentar solicitudes a esta convocatoria remata o 28 de setembro. Deste xeito, máis de 3.000 interinos poderán cobrar carreira profesional, sendo Galicia un das primeiras comunidades autónomas en facer este reconocimiento nunhas bases de carreira ordinaria. Este primeiro encadre permitirá que máis de 22.000 profesionais teñan un grado de carreira máis, implicando un incremento retributivo medio do 6%. Esta medida suporá un coste de alrededor de 40 millóns de euros. Almuíña indicou que o acordo da carreira profesional non só sitúa este recoñecemento entre os mellores de España, senón tamén que as contías do complemento de carreira sitúan a Galicia por riba da media de remuneración deste concepto no Sistema Nacional de Saúde. O titular da carteira sanitaria galega subliñou que co acordo das bases da carreira profesional a Xunta segue fiel ao seu compromiso de traballar por unha sanidade pública de calidade e pola mellora das condicións laborais dos profesionais. Este acordo súmase ao conxunto de medidas adoptadas no eido da sanidade pública, na procura da mellora das condicións de traballo do persoal dos Sergas, como é a convocatoria de opes anuais, o plan de estabilidade laboral, a flexibilización da idade de xubilación ou o pacto de contratación temporal. Este acordo implica a implantación por vez primeira na Comunidade de Galicia dun verdadeiro sistema ordinario de carreira e para todos os colectivos profesionales sin distinción. Estas bases da carreira profesional permitirán recoñecer a achega dos profesionais das institucións sanitarias públicas ao longo da súa vida laboral, a mellora da calidade de prestación, impulsando e valorando o seu desenvolvemento nos aspectos relevantes para a correspondente profesión, grupo ou categoría profesional, así como para a súa participación nos obxectivos da organización. A carreira profesional estrutúrase nun grau inicial e 4 graos. O ciclo completo dos 4 graos para persoal licenciado sanitario de 22 anos sitúa a Galicia por baixo de outras comunidades como Cataluña ou País Vasco, nas que se requiren 25. Durante a súa comparecencia, Almuíña tamén anunciou que o Sergas procederá no segundo semestre do ano 2020 á primeira convocatoria do procedimento ordinario para acceder aos graus 1 e 4 da carreira profesional.